Ola, boas tardes, estamos un día máis en esto o programa de Lugo Sir sí Radio e de xornal de lugo.com que todos os días de 7 a 8 da tarde de luns a xoves e eh, entrevista, fala ou debate con persoeiros da política, da cultura e da sociedade luguesa. Hoxe visítanos por primeira vez o delegado da Xunta en Lugo, José Manuel Balseiro, eh, antes membro da Mesa do Parlamento de Galicia. Boas tardes, señor Balseiro. Boas tardes. Pois pues nada, vamos a entrar en materia e que temos, pois, pues, ainda que a, a entrevista dura máis ou menos eh, media hora, bueno, pois, pues, eh, vostede a primeira vez que está aquí, eh, ten unha nova xeira por diante, xa hai uns meses, e polo tanto, bueno, pois, pues, os lucenses queremos saber eh, cales son as posibilidades que vamos ter con este novo delegado da xunta, se si vai a defender a capa e espada, pois pues, as, as cousas que nos interesan os lugueses, esta emisora Y este periódico soamente eh, está a prol de Lugo, eh, non está para informar de outras cousas, soamente de Lugo como representante vostede pues, da Xunta en Lugo, bueno, pues, as posibles eh, cuestións que que podan demandarnos os, como digo, os cidadáns de Lugo. E queríamos falar Porque ocurría ben de pasar hoxe antes de nada eh, que nos explica un pouco esa plan que rematan de firmar sobre o lug para as persoas eh, familiares de xente con cancro que podrán hospedarse en Lugo, pois pues, son os prezos moi moi asequibles, non? Efectivamente ese é un proxecto que nos presenta en este caso Mariluz Abella, que é a presidenta da Asociación do Cancro, recén chegou eh eu a a delegación. Eu vi aquel proxecto interesante, negociamos ca consellería e hoxe pois puido puido se plasmar. Enténdese que, bueno, que vai haber xente da nosa provincia que por desgracia vai ter que desplazarse. Ojalá non haxa que lle lo dicía polo mañá e eu volvo a dicir agora. Ojalá por ese motivo non haxa que utilizar o albergue, pero a realidade da vida e a realidade do día a día pois nos dice que non é así. Si. E o que fixemos foi un convenio tanto para as persoas que se teñen que desplazar a hora de quimioterapia, radioterapia, eh, o hospital de Lugo, para eles ou para os familiares que o acompañen, pois poder eh, utilizar as instalacións do albergue a uns precios moi asequibles. Creo que eh, pensión completa anda sobre os 21 euros, algo así. E, se mal non recordo, comer eh, cinco euros, desayuno tres euros, algo así. Vamos, son os precios, eh, cando menos, por debaixo do, do sí, mercado. Eh, creo que é unha acción social importante para aquelas personas, sobre todo, que o están pasando mal e para aquelas personas que máis o necesitan en estes momentos. E, como sabe ustede que llevo a dicir, e como saben os orientes tamén, por desgracia, deso non está libre na idea. No, evidentemente. Isto ten que pasar sempre a través da asociación ou pode dirigirse directamente á xunta? para hospedarse. Bueno, normal é que pase a través da asociación para ter un control das persoas que, que o van a utilizar e o motivo polo que o van a utilizar. Estos días se está comentando que a proposta que Rexoi lle fai aos cataláns de invertir casi 4500 millóns de euros que o noso pode quedar relegado, que eh, Rachoi eh bueno, promete eso para solucionar o problema catalán e que eso nos pode menguar nas nosas expectativas de chegar xa non a 18 como estaba previsto, sino a 19. A ver, primeiro, eh, temos que aprobar os presupostos a nivel eh, do Goberno do Estado. Segundo, me está falando vostede, que llevo a dar resposta exactamente igual, pero estamos a sí. falar de dúas competencias que non son da Xunta de Galicia. Sí, sí, a Xunta de Galicia xa. é a primeira interesada en que esas obras se le ven adiante, pero que sí que son do Goberno do Estado. Primeiro, creo que o presidente do Goberno do Estado, que ademais é un galego como a nós Eh, se si pode facer as obras po 2018 non vai a esperar para o 2019 é certo que en momentos difíciles, creo que os que estamos a vivir son os momentos cando menos, millor que os que vivimos estes últimos anos, incluso a nivel de orzamentos de calquera administración tanto do Estado, tanto da Administración Autonómica ou incluso de, de moitas administracións municipais e aquí eu Remito umas palabras do presidente da Xunta de Galicia. O presidente da Xunta de Galicia dixo que o AVE era unha prioridade para Lugo. Estos días de atrás se deron pasos importantes tamén. Agora mesmo estamos a redactar, estamos licitando o proxecto de Intermodal, donde ali se ubicaría a estación, donde está a estación do tren en este momento, se ubicaría tamén a estación de, de, de autobuses e creo que serán pasos importantes. E referente ao que vostede me se me fai ahora referencia da autovía... Vía de Santiago e, Ourense, sobre todo de Santiago, que é básica. Non? Santiago... Sí, se así quedou Estado, pero Santiago, perdón, Santiago Lugo eh, e Ourense Lugo. ¿no? Bueno, no tema de... Bueno, hai unha parte sí. de esa autovía que está en funcionamento, concretamente en este momento hasta hasta palas hasta palas de rei e aí depois digamos que hacia bacolla outra parte que que está, está en obras se si me dice de plazos, pues non lle sabría eu agora mesmo decir plazos en ese sentido pero bueno que se está traballando que se traballando tanto porque os lucenses xa podemos disfrutar nunha boa parte eh, desa, desa autovía que se está traballando e que a intención é que esa autovía pues, ese unha realidade a maior brevedade posible pero bueno, é como a todo, hai que priorizar e hai que priorizar inversións e tamén hai que decirlo e tamén porque non, estamos nunha situación o goberno do Estado que tampouco o mellor quere facer todo o que lle gustaría facer en Galicia. Mm. E eso, cando menos, pues, pois, levo a negociar uns presupostos con outros grupos políticos que tampouco eu quero votar a culpa aquí a ninguén, e venho aquí a votar a culpa a ninguén. Pero non é igual gobernar con maioría cando lle permite ter... Eh, eh, ter a suficiente libertade para tomar decisións a gobernar nunha minoría cando hai que negociar con outras forzas políticas e ao mellor hai que priorizar outras cousas que se un tomara, pudera tomar a decisión a mellor non as priorizaba. Ya, bueno, pero claro, eh, levamos muitísimo retraso, levamos pois, nove ou anos. Cando chegan aquí representantes no Parlamento do Estado, pois do Partido Popular, de Marea e do Partido Socialista, moitas veces les plantexo, Fa, fagan vostedes unha fronte común. Olvídense de momento dos partidos e fagan vostedes unha fronte común para traer eso, porque isto é un, non é unha cuestión partidista, é unha cuestión de, de, de unha mellora moi importante para as luguesas e luguesas, non? que por outra banda, eh, como despois falaremos, estamos eh, quedando tanto Ourense como Lugo eh, en favor de, do eixo atlántico absolutamente relegados. Pero quería preguntarle un par de cuestións. Por unha banda, nas políticas social da Xunta de Galicia, o tema eh, do envellecemento. Non? Para iso necesitamos que nazan no, nenos e esos nenos os pais necesitan de apoio desde o punto de vista das garderías, de axudas, etc. etc non? non cree vostede, por exemplo, que nas garderías que é unha cuestión que moitas veces nos preguntan os pais de por que non se abren máis garderías con máis tempo, non? Non cree vostede que se debería facer un esforzo por parte da xunta e abrir máis tempo as garderías? Mire, eu creo que a Xunta está a facer un gran esforzo en ese sentido. Tanto esforzo que hoxe podemos dicir que duplicamos casi as plazas que temos na nosa provincia con relación ao ano 2009 de Garderías. É certo que temos un problema en Galicia en general, pero unha provincia rural como a nosa, pois o mellor o tema se acentuou, que o tema da de despobación. Recentemente, eh, tamén, o goberno de Galicia tomou E, e, o presidente dixo que iba a ser esta a legislatura do rural, tan pasos importantes no rural, como impostos cero, de, impostos de transmisión, e, e tamén no tema de garderías e de volún, a través das casas nido. Casas nido, que en este momento temos montado oito na nosa, na nosa provincia, en oito concellos diferentes da provincia, donde isto permite pois eh, que os críos que teñen que ir a unha gardería, cinco críos por cada unha, teñan acceso gratuito. Cero euros costa telos salir. Sí, sí, e temos previsión de que durante o ano de 2017 puidamos poñer outras oito máis en marcha na nosa provincia. Aí tamén se deron pasos. É certo que as garderías, pois, eh, ahora mismo se está a construir unha gardería importante en Burela, que xa ten unha, É certo que está mirando a maneira de poder eh, conciliar a vida laboral e, e, e o resto, tamén que as galerías, a través dos eh, dos hospitales, o Hospital de Lugo ten unha gardería e tamén a través dos polígonos industriales, digamos, para poder eso. Creo que se deron pasos importantes en este sentido eh no Goberno de Galicia, pero non só nas garderías, na política social en general. A política social é un eixe do goberno de Galicia. É tanto eixe do goberno de Galicia que non hai moito tempo o presidente decide crear unha Consellería de Política Social. Unha Consellería de Política Social que ten unha aportación económica moi importante na nosa provincia. Consellería de Política Social na nosa provincia invirte, se a eso se pode chamar a inversión, por darlle un nombre que, ojalá, en moitas desas inversións non houbera que invertir ningún duro, ningún euro, pero a realidade é distinta, pero invirte máis de 100 millóns de euros anuales. Ven a través das residencias que temos, ven a través das garderías, ven a través do risga e ven a través de unha serie de... Ven a través das plazas concertadas en residencias que, aunque non son da Xunta de Galicia, se si hai unhas plazas concertadas, ven a través dos centros de Alzheimer, ven a través, en definitiva, das persoas que, que máis o necesitan. E as persoas que máis o necesitan, debe ser unha política prioritaria para esas persoas. E eu creo que o Goberno de Galicia en eso, non sei se na medida que ten que estar ou que nos gustaría estar, pero si é certo que nos últimos anos se deron pasos importantes en ese sentido, tanto na nosa comunidade autónoma, tanto en Galicia como na nosa provincia eh, falaba usted das concertadas, como está o tema ca deputación de Lugo, desas eh, residencias que está a facer a deputación e que non se ponen de acordo para que se acade un compromiso por parte da xunta e da deputación, por ambos dúas, para que se podan poñer xa en marcha, porque levan unhas infraestructuras paradas durante xa algunhas máis dun ano e está todo isto así, non? é difícil poñerse de acordo dúas persoas cando ou dúas administracións cando unha non se quere poñer de acordo. A Diputación de Lugo o primeiro que ten que facer é facer ben as cousas. E eu deso pois pode explicar algo sin ánimo de crítica, pero eu era diputado no Parlamento de Galicia e este tema le veino algunha vez e interpelei algunha vez ao conselleiro ao a de turno en este sentido preguntando se a Diputación de Lugo á hora de tomar esa decisión había cando menos consultado ca administración que ten as competencias que é a Xunta de Galicia para algo desto. E sempre me dixeron o mesmo. Como sabe, as, as residencias fanse a través nin siquiera da diputación, fanse dunha sociedade que ten a diputación, que é unha sociedade suplusa neste caso, que E a función que ten, e corrichame se non estou no acerto, pois parece ser que é facer solo industrial e facer polígonos industriales. Cando menos de facer residencias e facer polígonos industriales, hai unha pequena hai unha pequena diferencia. Pero, bueno, a Xunta de Galicia eu creo que na nosa provincia está centrada eu, en este momento en abrir tres residencias que temos para abrir que son competencia da Xunta de Galicia que ademais construiu a Xunta de Galicia que é a residencia de Foz, a residencia de Cervo a residencia de Baleira e tres non, catro, e a residencia de Paradela. E do resto, pois, terá que facer cando menos, cando menos, para empezar a sentarse e empezar a negociar ca diputación, pois terá que facer o que lle estaba mandando facer en este momento o goberno de Galicia, que é esa sociedade suplusa, creo que hai que cambiar algunhas cousas, e a partir de aí empezaremos a falar. Pero tamén lle digo máis, tamén lle digo máis, se a diputación de Lugo toma ese acordo, fai esas residencias. Non sei con que criterio. Nin estou criticando tampouco que esas residencias non teñan que ir nos concellos onde están. Que o mellor sí. Pero non sei, desde logo, o criterio non se conoce. Sería cando menos cando se eh, tomou a decisión de facer esas residencias, cando menos porque tamén terían tomado a decisión de como se iban poñer a funcionar esas residencias e con que diñeiro se iban poñer a funcionar esas residencias. Porque é certo que das residencias da Diputación levamos moitos anos, concretamente desde o ano 2009, eh, falando. Pero tamén é certo que no ano 2017 plazas creadas nesas residencias da Diputación, cero plazas mentre a Xunta de Galicia sí que na provincia de Lugo, desde o ano 2009, veu incrementando ano tras ano as plazas de residencia. A Diputación de Lugo falou desas residencias, pero plazas creadas o ano 2017, cero plazas. Residencias abertas, construídas pola Diputación o ano 2017, cero residencias. Esa é a realidade. E vamos a falar de outra cuestión que tamén está parada e que é moi importante para Lugo do punto de vista sobre todo turístico e é que a rehabilitación da tinería que está está parada, eh, leva tempo pa, eh, parada e bueno, eh hai dúas circunstancias que concurren, por unha banda, eh toda esa parte da tinería que dá muralla con esas casas sin rehabilitar, pois dá un un aspecto moi negativo para para a cidade e por ende para o turismo e por outra banda que bueno, que eh, non se dá tampouco erradicado dai, bueno, pois todas estas cuestións sociais poden nos dar algunha data. Vamos, recentemente estes días vimos de entregar oito viviendas que estaban terminadas e eu creo que nas próximas datas podemos terminar 15 viviendas máis. É certo que a Xunta de Galicia leva invertido unha parte importante de diñeiro na rehabilitación de atinería. Probablemente non se conseguiron os logros que se tiñan que conseguir e tamén é certo que temos pedido licencias para seguir rehabilitando máis edificios e ali tamén se instalou, pois ali está tamén instalada a oficina de turismo que ten a Xuta de Galicia, unha oficina de turismo moi bonita en ese barrio. E o resto... Eu tampouco quero entrar aquí, o resto son as competencias municipales, son as competencias municipais que, que, que nos pode gustar máis ou menos o que ali se fai todos os días, pero eu creo que é certo que as administracións nos teremos que puñer de acordo, cando menos, para conseguir o que se pretendía conseguir. Eu creo que os objetivos por parte das administracións o día de hoxe non están conseguidos. Cree vostede que nesta legislatura os lugueses e luguesas contaremos con no ula con esa atención de 24 horas, ainda outro día se falaba de eso, bueno, que había xente que se estuvera aquí non eh, non eh, non teria falecido e, e que bueno, que moitas veces ir a Coruña en algúns casos non, non crea problemas, pero hai en outros casos máis críticos que, que, que as persoas non chegan a, a Coruña, houve unha gran demanda social, con manifestacións, etcétera, etcétera. Como ve vostedes a posibilidad de abrir 24 horas a hemodinámica? Mire, a posibilidad de abrir 24 horas a hemodinámica é unha decisión técnica, non é unha decisión política. É unha decisión, lógicamente, que vamos a tomar os políticos, pero ten que ser dos técnicos. Porque eu dicir que é necesaria a hemodinámica 24 horas, pois podo dicilo pero para decir eso terei que avalarlo con un informe técnico. Eu supoño que cando haxe un informe técnico encima da mesa que diga que a hemodinámica é necesaria 24 horas, casi seguro que estou seguro que o goberno de Galicia tomará esa decisión. Hai un registro e hai ese registro e vais a facer un balance e aí os técnicos determinarán para que os políticos tomemos esa decisión. Creo que na sanidade comprenderá que na nosa provincia de non se pasos moi importantes, e na capital del, na capital da provincia de non se pasos moi importantes. Se si disponemos dun dos hospitais mellores que hai, a, non a nivel de Galicia, senón a nivel nacional. Cando o actual goberno de Galicia chega no ano 2009 eh, o goberno, ese era un edificio valeiro, aí non había nada houve que dotar en aquel momento 40 millóns de euros para poder equipar ese edificio e para poder apoñerlo a disposición de todos os lucenses. Aí se deron pasos ca medicina nuclear, ca hemodinámica, se deron pasos, eh, é, é dicir, servicios que prometimos que hoxe están creados. E eu creo que neste momento nós temos que poñer en valor o gran capital sanitario que temos na nosa provincia, pero sobre todo temos que poñer en valor o gran capital sanitario da sanidade pública e gratuita que temos na cidade de Lugo e na comarca de Lugo e, por suposto, tamén no, a través do Hospital de Monforte e a través do Hospital de Burela que, aunque lle pese a moita xente que nos criticaron que iban a perder servicios calquera dos dous hospitales ganou servicios, o Hospital de Monforte ganou un servicio que non é menor, ganou o servicio de quimioterapia e ganou o servicio de hospitalización a domicilio. E o Hospital de Burela ganou o servicio de quimioterapia e de hospitalización a domicilio. E estamos ca ampliación do Hospital de Burela. Nos momentos máis difíciles, de má restricción económica de toda a historia da autonomía, tomou, ou un goberno que tomou a decisión de ampliar ese hospital de ampliar ese hospital que ao final esa ampliación pues, vai costar en torno a 20 millóns de euros. Ben, falaba de esos servicios. Hai outra das cuestións que incluso nos outro día un empresario aquí, pero además nos toca tamén a nos. Eh, as Gándars está en este momento, a maioría das parcelas están vendidas, no tocante a polígonos industriais, pero Eh, me decía outro día un empresario que fora a falar a Xestur e dicía que non hai, evidentemente, espazos de mil a dos mil metros, que lle falaron que tardarían dous anos en habilitar eso. Se si hai esa demanda, eh, non sería factible eh, que para unha vez que empeza a medrar a economía e que podrían asentarse eh, na provincia de Lugo e nomeadamente nas Ganderas que é un polígono moderno, aínda que logo falaremos de outra cuestión tamén, eh, a, habrá posibilidad de, de, adiantar esos prazos? para para que eh, se poda dispoñer de solo industrial entre 1000 e 2000 metros nas parcelas, porque se hai de 8000, 3000, 9000, pero eso son industrias moi grandes e a xente que ten unha unha pequena industria, un SL, un autónomo, pois pues necesitan menos espazo, non? Pois pues me imagino que si, sí. teño que dicir que a primeira noticia que teño en ese sentido, pero supoño que si. Sí, sabe que o polígono das gándaras foi un polígono que tardou mm. en arrancar. Exageradamente tarde tamén. Eh, tardou en arrancar. Oxe está pues, se convertindo nun, nun gran polígono, está se convertindo nun pulmón económico importante da cidade de Lugo e incluso da provincia. Eu creo que tamén esa conversión vendada por mm, o goberno de Galicia tomou decisións eh, acertadas no tema do solo industrial. A rebaixa dese solo industrial a mitad de precio eh, é unha e eh, opción importante para que as empresas poidan conseguir eh solo a un precio razonable para poder desenrolar os seus os seus proxectos. E un dos beneficiados, hai varios polígonos na comarca, na comarca, na provincia, pero un dos beneficiados pois pues, é o das Gandras. Eu supoño que que non haberá ningún problema sempre que haxe solo en poder en poder digamos que non sei se trocear ou facer parcelas. Podería ser facer un replantexamento. Un, un sí. replanteixamento do solo que do solo que hai. Ou incluso, porque hai suficiente o solo para... para incluso, levar... Eh. Preguntaba ao señor Conde, o consellero de Industria. Eh, todos os polígonos industriais neste en que estamos, ou das gandaras, non teñen, e esta é unha cuestión que, que é básica e que, e que eh, non sei en outros polígonos de, de outras provincias, pero que non teñen fibra óptica. E hoxe é unha cuestión absolutamente é eh, crucial para, para as empresas, non? O sea, non é lóxico que un, un polígono como este do, do século 21 ou das gándaras que non estén cableados con fibra, óptica e, teña, e se teñan un servicio como teñen, pois, por exemplo, non podo ter unha miña casa que tampouco ten, ten fibra óptica, non? Pois ten toda a razón. Un... Fíxese vostede, fai poucos días, estuvo eh, a directora, de, en este caso, da Tega, estuvo na delegación e tuvemos a dar unha roda de prensa en eso en ese sentido, ahora mismo hai oito polígonos que ao largo deste ano eh, van a ter esa fibra óptica e no ano que ven mm. pois hai outros nove polígonos máis que a van a ter. Ahora sí que non lle podo afirmar se si no polígono que estamos está metido dentro dentro desa proyección. Non sei, sé, sería un atrevemento pola miña parte mm. dicilo, pero sí é certo que están metidos, así que recorde, os dos polígonos que hai que hai en Monforte, está metido o polígono de Sarria, eh, eu creo que o polígono das Gándaras está metido tamén nesta primeira parte, e tamén na Mariña de Lugo, pois hai outra... Está metido o polígono de Begonte, e na Mariña de Lugo hai outra serie de, de polígonos tamén metidos. Quer dicir, que o goberno está traballando en, en ese sentido, e ademais eu coincido plenamente co que acaba de decir vostede, oxe, pois todo está moi ben, pero hai que estar conectado á realidade e hai que estar conectado ao mundo e para estar conectado ao mundo, e para estar conectado á realidade, necesitamos a fibra óptica. Está clarísimo. Outra das cuestións que eh, está na provincia en estos momentos, é a industria aeronáutica de Rozas, cos drones. Cree vostede que será ese polo desenrolo que necesita Lugo, que por ser tan tecnificado poda crear pouco traballo para, para a xente de Lugo, e si sí, eh, teña que vir xente de fora a facer isto? Vamos a ver, eu, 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 o importante é que o goberno de Galicia quere fortalecer a nosa provincia e quere fortalecer a Lugo no sector aeronáutico. Cun as instalacións dun centro de emprendemento para as empresas de nova creación que impulsen eh, este proxecto. E hai un proxecto importante, un proxecto importante que está empezando. Estos días víamos que, bueno, que en este momento pois pues, hai en torno a 80 personas traballando ali e hai unha expectativa importante en ese proxecto. Unha expectativa importante en inversión e unha expectativa importante tamén en general novas oportunidades de emprego e novos postos de traballo. E eu aí teria que felicitar e que xa sei que é o seu traballo. Eh? E, e os políticos non estamos para felicitar. Os políticos páganos por tomar decisións e por facer o traballo. Pero sí que teria que felicitar, por suposto, o presidente da Xunta de Galicia, pero sí que teria que felicitar a un lucense como a nos, que é o conselleiro de Industria, que tuvo unha parte moi importante en que eh, ese tejido industrial se desenrolle na nosa provincia e se desenrola en Rozas. Sabe vostede, que lle vou decir a vostede, o que se levaba falando de Rozas, pero, bueno, falábase nada máis. Ahora, cando menos, eh, non sei se con máis prisa ou menos prisa, pero vese que ali se está a facer algo. Habría que, polo tanto, mellor enfocar a formación profesional de Lugo cara a esa nova actividade, non? O sea, mellor habría que facer algunha serie de módulos que, que, que leven para os rapaces, non? os mozos e as mozas que están agora acabando o instituto, que podan ir para un lado ou por outro, mellor eh, e incentivar pois, a, o, de os centros de que impartan este tipo de materias? Pois me imagino que sí, porque bueno, sabe que unha das cousas que ademais a través de, de emprego e a través de tamén de educación, o que se busca é buscar eses nichos de mercado donde eses nichos de mercado que sexan os que máis oportunidades poden crear para insertarse no mundo laboral en definitiva a xoventude e ao mellor a persoas que non é tanta xoventude. Ben, para rematar unha pregunta, estamos nunha empresa eminentemente cultural, desde o punto de vista parte informativa, pois que fai discos, que fai libros, etc. E as axudas á cultura, cando non desapareceron, eh, simplemente están baixo mínimos. Que, mentras todas as demais industrias, que a cultura non deixa de ser unha industria, eh, están eh, recibindo axudas eh, ao sector cultural, polo IBE, etc. etc. Eh, por exemplo, o cine, os espectáculos... Eh, Eh, grandes non, non, non se baixou o IBE, nin os discos, etc., etc., si os libros, porque se toma como un, como un elemento cultural, hai posibilidade de, eh, de que eh, a xunta, isto sei que é unha pregunta para o Consellero de Cultura, evidentemente, pero non temos aquí, vostedes o representante, polo tanto, bueno, pues, a moita da, da xente que nos ve, e xente da cultura e xente que nos lee tamén, e queríamos saber eso, se si hai a posibilidade de retomar e de volver a senda desas de antes da crise. Non? Hombre, eu creo que a cultura é o todo, e nunha comunidade autónoma como a nosa, pois, e incluso na nosa provincia, pois, eu creo que a cultura hai que defendela. E o goberno de Galicia creo que está nesa senda. Non sei se... Si na proporción que lle gusta ou na proporción que, que lle gustaría máis ou non. É certo que vostede o eh, acaba de dicir, vimos dunhos momentos difíciles. Vimos dunhos momentos, pois vimos dunhos momentos tan difíciles que a Xunta de Galicia no ano 2009 tiña un presuposto de máis de 12.000 millóns de euros e no ano actual e iso que subimos nestes dous últimos anos, pois non chega aos 9.000 millóns. Claro, aí hai 3.000 millóns de euros que da algún lado os houve que recortar. E priorizouse eh, a política do benestar. Priorizouse a educación, priorizouse eh, a sanidade e priorizouse a política social. De feito, hoxe, cada 10 euros que a Xunta de Galicia gasta, sete, están destinados a política social. Por suposto que estou de acordo que haverá que retomar a política cultural, que eu creo que xa non se dixou estes anos aparte, pero bueno, eh, pode coincidir con vostedes que non foron anos que non foron anos bollantes e ao mellor que houve unha serie de axudas que en algún momento chegaban e agora non chegan. Pero como todo apunta e ademais as estadísticas así o dicen e todo dice que estes anos van a ser mellores que que os que pasamos, pois habrá que retomar esa esas axudas e habrá que retomar esa política. Sí, digo porque eh, no, antes de que desapareceran as caixas galegas, pois a, metían eh, un grande eh, investimento, tanto Caixa Galicia como Caixa Nova, que as súas obras sociais. Eso desapareceu, os concellos por circunstancias tampouco teñen cartos, a xunta tampouco investía, co qual quedamos un pouco en terra de ninguén. Pero hai que recordar que eh, eu colaborei nun estudio moi importante eh, eh, que pagou a Fundación eh, Caixa Galicia, que fixemos cal era o valor da cultura galega no PIB e descubrimos asombrados que era o 5%, o sea, cando eh, se apoya moitísimo, eu que pues, sei, no o plan prever para coches ou plan para a rehabilitación de vivendas, a cultura xera unha cantidad de, de dividendos ao PIB que non é non é menor. Non é unha cousa menor. Claro, claro. Esa cuestión ben, pois ata aquí chegámos hoxe coa conversa en estoa con José Manuel Barseiro, eh delegado da Xunta en Lugo. Eh, como decíamos ao principio, ben vido, agardámoslo ver máis veces por aquí, por a redacción e por polo plató, e moitas gracias por achegarse. Moitas gracias a vostedes e moitas gracias por convidarme e por darme a oportunidade de poder dirixirme a todos os lucenses a través destes micros e a través destas pantallas. Moi ben, pois nada máis, eh, emplazámolos a unha nova entrega de Estoa a vindeira semana. Moitas grazas e deica sempre.